40 anos non se cumpren todos os días, por iso o Concello de Pontevedra chega decidido a facer desta unha edición especial do Entroido pontevedrés. Este Antroido, era moi especial por moitos motivos, pero o primeiro deles porque se celebran 40 anos do Entroido, da recuperación do Entroido na rúa en Pontevedra, que a estas alturas está convertido no mellor entroido urbano de toda Galiza. O Rei Urco marcará o inicio da programación co seu desembarco o día 9 de febreiro, xornada na que tamén se celebrará o pregón, este ano a cargo da Murga do Naveiro. Esperamos estar á altura de todos os pregoeiros anteriores, deixar unha pequena pegada no Entroido de Pontevedra, que disfruta a xente, ser divertidos, tampouco queremos ser así que o pregón sexa moi aburrido, entón, creo que levamos un bo espectáculo para ese pregón, esperamos que ninguén se sinta ofendido. Na programación non faltarán outras citas imprescindibles. O día 10 será o desfile, o 12 comezará o concurso de murgas e o 13 celebrarase a festa pirata. O mércores será a quenda do Entroido das parroquias e da recreación da botica de Perfecto Feijóo na Peregrina. O xoves celebrarase a final do certame de murgas e o venres 16 a mostra da parodia. O Entroido despedirase o sábado 17 coa tradicional incineración do Rabachol e cunha novidade. Pola mañán temos unha novidade cunha sesión vermú a cargo dos do Val do Lérez, do equipo JA e da Murga do Naveiro, que estarán en sesión vermú na Praza da Verdura, en Curros e nas escaleiras do Teatro Principal. Neste 40 aniversario do Entroido, o Concello fixo tamén unha aposta especial para o programa e para o cartel. Trátase dunha versión da obra de Castelao O neno das piñas, feita polo ilustrador Quico da Silva, que quixo homenaxear o ilustre galeguista. Cando o Concello de Pontevedra me chamou para voltar a facer o cartazo Entroido, tiña claro que non o iba a facer Quico da Silva. Tiña claro que este cartazo iba a facer Castelao no século XXI. E é, realmente, o colofón, o peche do meu paso por este maravilloso entroido que temos por Pontevedra. En canto ao programa, chega cun formato especial que recorda un álbum de cromos. Nel recompílanse as imaxes dos cartéis das 39 edicións anteriores do Entroido pontevedrés.